División no sector do Raño na ría de Arousa. 8 confrarías, Vilaxoán, Carril, Rianxo, Pobra, Cabo de Cruz, Ribeira e Aguiño mostran o seu malestar pola xestión que Rañeiros fai dos bancos marisqueiros da rea. Non se fixo absolutamente nada, máis que protagonizar hasta aquí, pois, subvencións que non serviron para nada, subvencións a fondo perdido, pero perdido de verdad, porque non teñen ninguna positividade, senón todo o contrario. Son diñeiro mal empleado e é diñeiro de todos. Non se fixeron proxectos para mellorar, ni siquiera igualar a mala marcha que levaba cando xestionaba a Consellería. A preocupación é máxima especialmente nos lombos do Ulla e en Cabío, bancos que, segundo advirten os patróns, están abandonados. Que a Consellería, no seu día, dixo que era o pulmón da ría, e o que non podemos facer é, ano tras ano, como dicía José Luis, que a mesma Consellería deixaba estar nas mans de Dios, como decimos, e a día de hoxe sigue estando peor do que estaba daquela, porque collendo o sector non se ve unha iniciativa de facer proxectos sobre os bancos, os cales son moi importantes, e outro dos bancos tamén que é moi importante, que soportaba o peso da ría, Cabío, que non se lle faga nada. As 8 confrarías piden á Consellería que recupere a xestión dos bancos marisqueiros e que se faga un novo plan no que cada banco de marisqueo sexa xestionado polas confrarías máis próximas. E penso que é o máis razonable, porque a nivel de vigilancia, a nivel de calquer gestión, pois, incluso económicamente é moito máis viable. E ao final queren Rañeiros plantexa gestionar toda unha ría e non... E vemos que ao final non hai vigilancias, non hai arados, non hai nada. Os patróns maiores advirten do risco de catástrofe para o sector marisqueiro na ría de Arousa. Tamén matizan que non queren enfrontamentos nin con Rañeiros nin coa Xunta, senón que se tomen medidas en conxunto para que as ameixas volvan a abundar nas augas de Arousa.